inferno envolveronme. Acabamos de cantar este motete de Cristóbal de Morales que non pertence á misa pro defuntos que ven a continuación, pero que nos introduce nese clima de trascendencia e espiritualidade dos oficios litúrxicos de defuntos do Renacemento español. Morales non imita sinxelamente, creo, e fai nos seguindo os cánones estilísticos da súa época, buscando un ideal estético que faga duradeiro o sentimento religioso. A música da misa pro defuntis é dunha sonoridade sombría, atemorizante, intensa e por momentos mesmo temorosa. Non é casualidade que o máis repetido ao longo de toda a obra sexa Lucia eis e dona eis rei, dalles o descanso eterno e que brille para eles a luz. Esta monumental obra consta de 8 partes, segundo o propio da liturgia de defuntos: introitus, Kyrie, graduale, secuencia, sopón e polifonía de radio verso e Jesu, ofertorio, que falta no programa de mano, Santus, Agnus Dei e Comunio. Na versión que hoxe ofrecemos seguimos a tradición de dobrar as voces polifónicas co acompañamento dos menestreis, neste caso 4 violas de gamba. Pregamos desencarecidamente que apaguen os seus teléfonos móviles e que, aínda que faremos brevísimas pausas para afinar os instrumentos, non aplaudan ata o final, para ver se somos quen de manter este ambiente de misticismo